Forgive! Lancelot. My salvation is to die a knight of the Round Table. You are that, and much more. You are its greatest knight. You are what is best in men. It is the old wound, my king. It has never healed. Guinevere. Is she queen again? She is, Lancelot. The fog is lifting. No, Percival. Come, Father. Let us embrace at last. Derrétese, o último xeo, no vaso de plástico barato que arrastro nesta procesión de saladins aforcados. Da man, leto espida mergúllame dentro da cálida estixa para abandoarme unhas horas ata que se decata meu pai, que non dubida en xogar a través do tempo co meu pescozo de madeira. Intento resistirme. No medio desta loita as nubes atronan. Paren fillos mortos. No seu corazón, onde se arremuiña o espello da lúa, quedan os recordos da cinza como o sangue petrificado. Mil veces pensei, a perversión é a miña confesión. Pero agora, aquí, de xeonllos e vomitando, só me podo xustificar. Entre convulsións violentas que intentan purgar o mal que son. A busca do saber tornouse a busca da ignorancia. Mírame. Polo menos esta sí que é a miña decisión. E ti, que me coñeces e estás escoitando isto, ven, vente comigo. Trae echa a risa que che vai a desfigurar a cara. Agocho poetas mortos entre as bromas de broma cepán. Pero como xa nos coñecemos, acabaremos a navalladas. O Moni cree que xa non se move. Ben, xa podo de novo sorrir con tranquilidade, prometo xo.